Para falar da Colexiata de Sar é preciso falar do seu fundador, Munio Afonso, un antigo coengo compostelano, fiel seguidor de Diego Xelmírez, que marchara a Mondoñedo como obispo. Regresará no 1134 a Compostela e conseguirá que a Igrexa lle ceda uns terreos á beira do Sar, onde comezará a construir o seu priorato. 2 anos despois da morte de Munio Afonso, o arcebispo Diego Xelmírez farase cargo das obras da Colexiata e firmará o 1 de setembro de 1136 a súa acta fundacional. Non acontece en moitas igrexas, mais aquí aínda conservamos dito diploma fundacional. Nel nárrase de forma detallada por que e como se estableceu a comunidade de monxes. Ademais das firmas de deáns, bispos e coengos, atopamos tamén a firma de Diego Xelmírez. Diego Xelmírez foi unha das grandes figuras da historia de Galicia, que procurou engrandecer a Catedral de Santiago, mais tamén a súa propia figura, colaborando con papas, nobres e soberanos de renome co fin de que a sede xacobea fose, xunto con Roma, a máis importante do occidente medieval. E esta vontade de trascender queda tamén impresa na súa firma, realizada con rota, 2 círculos concéntricos e unha cruz grega no interior, do mesmo xeito que os papas medievais.